Hola, Chus. ¿Qué estás haciendo ahí? Vou-te matar a paus. Matar a ti a paus. Dá un puma grande. Matar a ti. Para que no salí de ahí. Que vaya eu. Meteré hostias. Matar a ti. Está a facer a mal na más. Eu non aprecio que vostedes están a facer males aí. Por favor, parad unha vez. Está vostede a facer motos males. Hola, chuses. Sabíades que un pouco ASMR deste sempre se fixo? Estaremos preguntando que hostia é ASMR destes. Eu certamente non teño NPI desas, pero creo que a Queen herself of the Galician ASMR podería explicárnoslo un pouco mellor. Hola, chámame Elena. Elena Antía. Elena Antía, López Calvo, Loureiro Permuí Freire, Andrea del Valle Ballina, Pardo da Cela, Montenegro, Gira. Explico que vas a ver. Sí, claro, por favor, estamos todos moi intrigados por saber que significa ASMR deses, porque Chámame moito, teño que repetir moitas cousas, vale? no worries, aquí temos toda a tarde para estar a repetir cositas, repetir cosas. Pois o ASMR son siglas en inglés de Autonomous Sensory Meridian Response, que basicamente ese cosquilleo que che dá cando escoitas algún son, que che dá como relaxación, ou cando alguén che toca o pelo. Entón hai vídeos Opa, chochi. tamén. Eu pois fago eso en galego na miña canle, cousas rarísimas, ASMR. Non. Non estou a comer nada, pero estou a facer así ruidis, para facer así como que estou a comer algo, pero non estou a comer nada. Tractor, nice. O tractor tamén é un trigger. Como se fai tapping en gallego? Tapping en gallego. Pois así, igual que en outro idioma. Eu digo que repicar, pero non sei, é moi raja pola miña parte. Pregúntalle aos de en galego, como se din todas as formas de ASMR. Ponos aquí unha lista. Juta esto. Se relaxante esto. Relaxa a ti motos. A mí relaxa motos, juta motos, a mí esto. Escoita cosa. Dame así unha resposta autoinmune, así moi poderosa, juta a min. Dá a min boas vibes. A ti gustache algún tipo de ASMR realmente? Sí, gústame o de acariciar cadelos e o de escoitar cadelos beber. Fan así, mira, sabes como fan? Sabes como fan cadelos cando beben? Mira, fan ocho. Que saber ti como fan. Como bebé, dumi grande, dumi motos, motos dumidos eu. Cando escoita cadelo bebé, fase. Tens que parar baixo como retrasado. Eso non é ASMR, así que non vai ir no vídeo. Un pouco de gremis. A mí me gustan. Tías da capilla, de la capilla, sí, de la iglesia, del concello de la iglesia, del ayuntamiento de la iglesia pequeña. Sí, bueno, non son da capela. Eu Mentira. nacen en Cedeira, que viven en Cedeira, pero levo anos xa vivindo na capela. Meu pai é de Cedeira, eu son da capela, así que mitad, supoño. 50-50. Como que levas anos vivindo na capela, si como estives en Valencia? Pero Valencia, Beiras, Fallas e así. poden parlar valencià si voleu. Obvio. Claro que sí. Sí, bueno, estive vivindo en Valencia porque estaba estudiando lo de las artes, pero antes de irme estive vivindo aquí os últimos anos. Na
Vas quedar cos cartos. Hai un sitio así que cerca que se chama Puente de Eume. Mais La Puente de Leu. as fragas do Eume están na capela. Sí, as fragas de Eume realmente empezan aquí pouco despois de onde vivo eu, porque non se sabe, bueno, hai xente que non o sabe, pero gran parte é da xente, o sea, é privado. Hai casas da xente. Técnicamente onde empezan as fragas xa hai casas da xente así. E hai moitos problemas porque, por exemplo, a xente que viva por aí, se queren cortar as tullas, non poden, porque están nunha reserva natural. É como os pille a policía, pois multa. Que quero plantar 7 hectáreas de eucalipto. Pois non podes, puta vida. Putos nazis. Aquí vivimos peor que con Franco, vaya ditadura e tal. Que reserva natural de non sei que. Esa é a miña casa, é o fajo que quera. Que non sei que reserva natural que os ten que reservar aí. Sempre se foi ao monte a coller de todo e agora non se pode porque din que reserva natural, non sei que, non sei que, non sei canto. É o fajo que quero na miña casa, vale? Esto con fraga non pasaba. Esto frago do me quero dicir. Que? Ah, cabrón. Non sei se sabedes que hai un pouco unha señora que se chama Cardi B. Sacou un anthem, un himno atemporal que se chama WAP. De guapa, de WhatsApp. WAP, apa. Un álbum aclamado pola crítica de la oreja de Bangkok de 2002, no mesmo. Estes versos incluen cousas como I want you to park that Big Mac truck right in this little garage. Que quere decir que quero que aparques ese camión motos grande xusto neste pequeniño garaxe. Podes descifrar esta intrincada metáfora. De broma, chegou o carallo a cono. Que a ti encantouche esta canción porque como basta. Non ser nada basta, sí, basta, pero Gustache moito esta canción a pesar de que non escoitas a Cardi B porque é moi explícita, non? sí, lo que relatable content. Vale, por relatable content. E a mí pareceme relatable content e encántame cando nas cancións de toda a vida ti ves a señoras de 70 anos cantando cousas parecidas, só que en plan pois foi mollar a berberechiña que tiña sequiña do brao, sabes? Que significa eso? Same vibe, same energy, Same vibe, totalmente. different Just vibing, context. Just vibing, same vibe. No gusta nada el ruido ese. Encanta. Put that pussy right in your face. Swipe your nose like a credit card. Bueno, creo que xa está, non? Podemos move on. Non sei se vos preguntaredes por que estamos cambiando de emplazamento cada vez 27 segundos. A resposta é un pouco complicada de explicar e sintetizar así en poucas palabras, pero vou intentar así o mellor posible para facelo, vale? Porque me dou a gana. Básicamente. Eu pensaba que non ibas a explicar, que non ibas Nin adres. Sí, eso, Dios. Pásame todo o rato. Comentei, creo que ainda non comentei, que o meu tipo de ASMR preferido é cando cadeliños pequenos están a beber leite ou así e fan no choio. É que, sabes que é a movida? Que a mí non me costa dormir, entonces non me fai falta escoitar ASMR. Que puta xedas. Eu levo escoitando SMR 5 anos ou así, dende primeiro de carreira, que descubrí que existías, non? O que escoitaba antes. Gallego, eu suspendía moitísimo gallego no instituto. Tamén, pero terriblemente, porque o que era como estudar e tal, as cousas de chapar non me gustaban nada. Non estudaba ninguna, pero matemáticas pois sacábala por coco, pero o que tens que memorizar non podes sacar, se non estudas. Xa. Buah, meu pai casi un día dalle un ataque, que foi no ano inteiro ao fin de ano, que
inexplicablemente é como un crash. Non sei por qué. Bueno, a ver, Controversial. hai cousas peores para ter de crashes, sí. Non sei por qué. Pero bueno, a mí non me trae moito xente que parece un dibuixo animado, a verdade, pero que pasoume un pouco a primeira vez que fun a ver a Rodrigo Cuevas en directo, que era como en plan, porque aparte estaba como nunha etapa que era ultra fan del, era como en plan, mima, está aí de verdad, mima, que locura, tal, mima, que locura. A Miguel pasoulle con Rosa de España. É que a Rosa de España. Europe's Living a Celebration. Todos juntos vamos a cantar. Sí, estábamos pasando o control e dime Miguel, Mario, ese non era Rosa de España, e dixo eu mima, que vai ser? Porque iba vestida bastante Johnny, en plan con moño super chungo, con gafas de sol, con americana destas temáticas de zana, e así. Dixo eu mima, que vai ser? Non é? Dime mima, así que é tal, non sei que, que va, non sei que, e aparte bastante baixa, pero o sea, que é bastante máis alta. Que era alta, sí. E despois Miguel foi a pedir unha foto con ela. O grupo de amiguis así que tiña na Coruña empeñáronse dúas en que estaba a Rosa de España nun dos hoteles da Coruña porque tiña un concerto na Coruña e fomos ao puto hotel en plan a ver se había números, sabes o que chama? O sea, tristísimo, pero sí. Pero bueno, co mismo grupo de amigas deixen arrastrar un concerto de Melendi, así que non sei que peor. Tengo una vena averiada en el corazón que me está no sé qué cuando te veo, mi amor. Como chove, joder, sí que se vai aquí. Sí que se escoita. Está chovendo, amigues. Está chovendo. No galego hai como 50.957 Cada palabras Dios. para explicar a choiva. A mí nunca me salen máis de 3. Teño curvaño, choiva. O Ebro. Outuria. Sabes, Outuria é un plan, é dos máis grandes además da península e pasa por Valencia. É un cando fui para Valencia. Hai río en Valencia. Sí, pero non. Está seco. É un puto xardín dende fai como 100 anos ou así. Está seco. En serio. É un xardín que pasa por toda a cidade. E digo, por que carallo me facían a min aprender este puto río? Eso non existe xa. En serio. Pero esto seco. Que, pero fai 1000 anos, que fixeron como unha presa Ah, vale. ou así. Pero que tío. Podemos beber algo se queres ou así. Ok. Con bebemos algo os dous, que carallo vamos a beber. Podemos beber No, unhas estrellas. podemos comer maicitos deses. Claro, eu teño que aguantar que ti fas como medio puta hora, pero vamos. Bueno, ti dixíasme que ibas me facer preguntas e poucas me fixeches. Ai, sí. Ai, sí. Que opinas de ser otaku? Fixen que a miña amiga Gorcha non sei que mo dixo. Alguén, sí, poñemos a ligazón na descripción. Pero a vez todos fomos otakus, entón realmente é que eu teño fotos da Espotaku de Coruña facendo puto cosplay, o sea, quen vou xuzgar? A ninguén. Tal vez as fotos eres otaku da Coruña. Como 3. Solo. Sí, porque antes pues non podía ir ou non tiña amigos cos que ir. Era otaku, non tiña amigos. No, a ver, o que pasa é que antes cando estaba no colegio Pijo da Coruña, pues non tiña as amigas aí, non eran moi frikis. Entón iba meu irmão, e eu era como, non vou ir con meu irmão. Por que non? Porque é un putada.
da espalda como un pello. Pobriño. E logo hai un señor que era moi impresentable que falaba carterapo e dicíache todos os tópicos típicos de a gallego non serve para nada, a gallego é feísimo, es que es pa gente de aldea. Literalmente. É que pa que... Non, pero literal, o sea, tirabas así, sabes? E a min, bueno, iba a decir moito bullying, non me fixeron, porque eu non falaba galego, xa non se me ocurría, pero solo por ter moito acento era como en plan, amigas que a día de hoxe son amigas miñas, querolles moito, pero con 9 anos, 10 anos, cando entrei ao colegio era como é que al principio nos caías bien porque tenías moito acento gallego, nos parecía como raro, ¿sabes? Razón número 1 para que alguien non che cae ben que tiene mucho acento de hablar un idioma. Que de feito eu cando volvín progresivamente a falar en galego esas amigas, ainda que vamos, que sei que non pasa nada se falan galego, pero foi como da última xenta que lle empecé a falar en galego, falaba ya todo Dios menos a elas e ti fixen con que me Por dixen. si acá. Claro, é que é moi gracioso porque nos cando estábamos en Cabanas, que íbamos aí ao público, ao colexio, vamos, o colexio que hai aí de primaria, era como que éramos os pijos, porque miña nai vestíanos como moi de pijos, non? En plan. E logo, en cambio, cando fomos éramos, creo que éramos normales, pero solo por lo que sei, pues miña nai poñános polos, e xa era como, ui, ande vales. E en cambio, logo na Coruña, éramos os putos bailarocos. O contraste. En plan de Pontedeu, en plan, decía Cabanas, decían, es onde está Cabañas, non me suena. Colexio, en plan, cando volvemos á casa, despois por medio do colexio aí, mi irmão me chamamos a rías, en plan, que nos chaman, en plan, como campesinos, xente de pueblo, sabes? E meus pais me chaman a rías tamén, Xa. sabes? En plan, que me estás contando? Xa, a xente moi ridícula. Vale, pero agora, en plan, esperanza super sumerxida, pero en plan, de dúas pavas da miña clase, iso cando entrei no colexio, este pijo, que non me levaba moito con elas, pero unha delas pues veraneaba por onde vivía eu, non? Sí, non sei. E un día, pues sin más, apareceu na miña casa, timbraron, e non sei, eu claro, en shock, dixen, Paula, en plan, que fas aquí? E solo por decirlo así, en plan, Paula, dixen, empezaron a decir, en plan, Paula, en plan, como que, buah, que acentazo, sabes? Si non estiveron así todo o puto resto do curso, claro. En serio? En serio. Sabes, ainda a min a coña é que cando pos en perspectiva é como que non che está dicindo alguén de Madrid, que de hecho a Peña de Coruña que teña Claro. un acentazo tamén. Xa. É que cando pos vas baixo humor, sabes? Xa sabes que vai ser gracioso. Claro, exacto. Mira, statement aquí, hai que desestigmatizar ir solo a sitios, porque eu tamén teño ido solo a moitos sitios e así. Bueno, eu personalmente sí que me gusta a miña propia compañía, pero hai moita xente que ten en plan complexo de ir solo a sitios porque como en plan, ui, que friki son, que non teño amigos. Che van a dicir, Tal. sí, no, a mí gusta ir ao cine sola, que vive en Valencia ou vai ir a Valencia X tempo. Hai un cine moi chulo que é un cine pequeniño, en plan de barrio, negocio pequeno, chamase Cines Babel e poñen as pelis en versión original subtitulada e poñen Normalmente nunca vou ao cine porque basicamente, o sea, podeme chamar o que queira, que queira, pero sempre que vexo os cartéis das películas que sai, dan putísimo noxo, dan putísima vergonza, e podes chamar purista, puto, superioridade moral, superioridade cultural, non sei que queiras. Mira, dan puto noxo solo mirar pos carteles, é como en plan, e a veces vou, porque como en plan, bueno, a ver, vale, a xente vai, non pode estar tan mala, vou e digo, para isto paguei 6 euros, me cago en mi puta vida, que iba a cenar 3 bocadillos de calamares, me cago en Dios. Eles, eso é comida, de feito, a paella original, con a paella é un puto movidote en sí mesmo, vale? Porque para eles non hai ninguna paella, o sea, a paella non existe. Dixe, comi paella aquí, dixe, eso non é paella, non é paella, eso non é paella, a non ser que che faga a abuela da persoa que estás falando, non comiche paella, Xa. punto. E a paella original realmente levaba rata, que Rata. non tiñan que puto comer, sí. Sí, en serio. Gusta comer ratita. Imagina que esta é unha patita pequena de ratita. Que noxo. Teño ese pavor, así que... É por chupausiño.
seguir a Elena en redes sociais. E vamos a ser tiktokers agora, porque con tal de subir calquera puta merda xa tes 27.000 suscriptores. Así, espero que este vídeo vos parecerá educativo, inspiracional e que vos cambiará a vida. A vos, pequeños. ¡Caundión!